sitios moi estreitiños, sitios máis anchos, vale? Xa nas paredes sí que temos exemplos das reales, vale? Das de aquí, das de Cabrera. Ves que hai moi distintas formas. Esta, por exemplo... Mugas, María Pita, o baile xabarín, a invasión dos romanos por padrón, e a catedral en construcción, o tempo nas viñas mans, cara diante e atrás, o tempo nas viñas mans, cara diante e cara atrás, o tempo nas viñas mans, o tempo nas viñas mans, yeah, yeah. Aquí no Val das Mouras. A ver, Lucas, o youtuber, presenta este vídeo. Aquí Lucas Molón, chavales. Stop. Lucas Molón, que o cu marrón. Correcto. Que ao ano 2006, cando volva, xa che contarei. O tempo nas miñas mans, cara diante e atrás, o tempo nas miñas mans, cara diante e atrás, o tempo nas miñas mans, cara diante e atrás, o tempo nas miñas mans. Instrumentos que se utilizan polo campo, menos esto. Esto, alguén sabe o que é? Porque no grupo de antes alguén acertou. Unha bala. Non. Non, unha báscula e unha balanza é o mesmo. Isto é outra cousa. Para poner, por ejemplo, madera y hacer así que... Algo parecido Para a eso. destrozar Vas huesos ben. de animales. No, perdón, vas ben. Isto é unha prensa, é dicir, con isto, xíralo e faz presión. Non chama prensa. Isto servía para facer gravados, o Uxío facía gravados, é dicir, facía unha especie de cadros. Todo o mundo coñece a obra poética de Uxío Novoneira, pero que non saben que tiña unha obra pictórica, que tamén facía gravados. Este é o despacho do Uxío. Pero Uxío realmente, dicían que máis que no despacho que escribía moito, deitado na cama, porque dicía que deitado era cando un home estaba só fronte a súa conciencia.
enterrado, aquí debaixo desa, aí no medio da terra, temos o xío enterrado. No, aí, na terra esa. No, está aquí está a lápida. Xino Boneira, poeta, nacido en 1930, falecido en 1999. E aquí está o caligrama ese que vimos antes. Din os soños e os paxaros, a morte non é certo. Mirad, aquí hai árbores que prácticamente non hai en toda Galicia. Una pizza. Vale, este é un sitio pues, que non hai esta variedade de árbores, non hai en... ¿Te gusta estar en el bosque? Sí, é moi bonito. Hai, a ver se sodes capaces, entre todos, eu non digo unha cosa, entre todos, de decir 5 variedades de árboles que has visto. 1, 2, 3. Yo si me tiro no me puedo levantar. Por eso, pero reacciona como si no. Hola, ointes de Ponzos nas Ondas. Estamos facendo o primeiro programa nocturno de Ponzos nas Ondas. Que vamos a entrevistar os nenos e nenas do Courel. E lles temos unhas preguntas para saber como viven a súa vida día a día. Eu teño unha pregunta para Irene do Courel. Que tal vivides aí? Nun pueblo somos poucos, por iso non hai tantos pequenos para xogar e eso, pero vivese ben. Señal. Agora quero preguntarte a alguén se preferides vivir nunha vila ou nunha cidade. Ayuda a portarnos en televisión. Eu teño unha pregunta para Irene. Irene, a que hora entrades no colexio? Colle o micrófono e fala. Vale, vos imaginades a vosa vida no noso cole? Que cousas positivas pensades que teñen e que cousas negativas? Pois a negativa é que tardas moito en chegar ao colexio normalmente. O sea, algúns casos que está... Incluso os Os nenos nosos compañeiros é cruzar o paso de cebra e chegar ao cole. Por exemplo, unha compañeira que tamén se chama Irene, que está na nosa clase, vive no edificio xusto de enfrente ao colexio. E Jaime tamén. Unha cousa positiva, por exemplo, é que te divertes moito Tedes e hai moita moita natureza. Tedes moita variedade de árboles, a verdade. Aquí temos o... non me sale o nome. Abelaire. Eso, Abelai, aquí temos
Avelanza, castiñeiros, pinos. Algúns pinos. Sí. Non pode. Sí. No, yo non sei tirar estos. E animais, que vos conte Manuel, a cantidade de animais que ven todos os días, ou moitos días. Eu escoitei que hai osos. Sí. Viste ese vídeo?